O Aguadi abandonou esta mañá o porto de Ribeira, onde permaneceu 10 meses atracado dende o seu incendio. Agora irá para Moaña, onde se reparará para regresar ao mar. O 1 de setembro do pasado ano viviuse unha xornada intensa e complicada no porto de Ribeira. O palangueiro Aguadi comezou a arder, lume que se mantivo activo no interior da embarcación durante 4 días. E hoxe, máis de 10 meses despois daquel suceso, o barco foi retirado do peirao ribeirense. Hoxe, despois de moitísimo traballo administrativo, traballo de xestión, traballo por parte tamén da armadora do barco, pois vamos a ver que este remolque pois vai a ser unha realidade, non? A verdade é que eu teño que agradecer infinitamente o traballo e o compromiso que tiveron pois tanto o anterior capitán marítimo de Vilagarcía, Juan Andrés, como o actual Álvaro Vidal en poñer pois todo o seu empeño, todo o seu compromiso, todo o seu traballo para que este remolque fose hoxe unha realidade, non? Ademais de outra moita xente que nos estivo pois axudando a tramitar pois todas esas pesquisas que había que facer para poder sacar o barco de aquí de Ribeira. Apuntou que non foi tarefa fácil, pero finalmente conseguiuse retirar a embarcación do porto ribeirense. O seu destino será Moaña, lugar onde, lonxe do agardado, non se desguazará, senón que se traballará na súa rehabilitación. E que ali pois o van a reparar para volver a salir a flote, polo tanto eu tamén quero pois agradecer a firma armadora e o compromiso con querer sacar este barco daqui porque, bueno, como hai outros antecedentes, en moitos casos pois podíamos ter ese medo, non, de que este barco recalase aquí durante moitísimo tempo e acabase sendo un problema, outro problema nadarse na ribeirense. Hoxe creo que é un día pois de tranquilidade e no que podemos pois xa ver como este barco ao longo da mañá tratará de salir rumbo a Vigo. Eso sumado tamén a que no día de onte pois estiveron sacando xa a parte máis grosa do que era ese camión queimado na zona portuaria, un camión para o que tamén desde o Concello de Ribeira se fixeron pois as xestións co xulgado para poder levantar esa orden xudicial e poder retiralo. Apuntou que Portos de Galicia segue a traballar no camión para retirar os residuos do mesmo e sacalo na súa totalidade do lugar. Creo que estamos traballando ben, que se está traballando no bo camiño, que desde logo, pois, fronte ao que moitos poidan pensar de que isto é, pois, produto da casualidade, pois non, isto é produto de traballo de moitísima xente que estuvo, pois, tirando do carro durante todos estes meses para que hoxe, por fin, este barco poida salir daqui. Traballo que foi posible grazas ao labor do capitán marítimo de Vilagarcía, Álvaro Vidal. Un traballo aí de coordinación entre diferentes organismos, administracións, costou un pouco, a verdad, poñer armonizar todo isto para que se levase a cabo, pero bueno, finalmente xa temos enganchado aquí o tren de remolque, bueno, vai a previsión ahora con bo tempo, a meteorología, o mar calma, para facer unha operación de remolque segura. Bueno, agradecerlle aquí a todo o mundo que puxo, que axudou moito, sobre todo aquí no Concello de Ribeira e por parte tamén de Vigo, e bueno, que sala ahora todo ben, que pinta que vai a salir todo ben, e nada, pois deixar aquí este posto de atraque libre para o Porto de Ribeira. Será un traslado seguro, xa que non hai perigo de que o barco se afunda ou sofra problemas polos danos internos producidos polo lume. Levou unha serie de inspeccións con antelación a producirse este remolque, esta estanqueidade, a estabilidade, está todo controlado, e, bueno, leváronse unha serie de inspeccións para proceder coa autorización e autorizar o remolque. A restauradora ribeirense afirmou que o Concello segue en trámites para retirar embarcacións paradas e sen actividade do porto local. O que hai que buscar é que este muelle quede completamente limpo, digamos, que se utilice para o que realmente hai que utilizar, non que isto sexa pois un aparcadoiro de embarcacións que xa pois non teñen uso. Polo tanto, traballaremos para eso, do mesmo xeito que o fixemos pois co barco pequeniño, que tamén fai uns días afundiu aquí preto da Dársena e que pois nos próximos días tamén sairá reflotado. O porto de Ribeira recupera pouco a pouco espazos destinados a novos barcos e camións.